Nunca moito caso lle fixen a música me pesou, e cando quixen facer xa había pasado. Eu me conformaba con tocar 4 cousas e por aí acompañar un pouco a orquesta, por aí. Nunca me preocupei de ser músico. Claro, cando fui ao conservatorio xa eu tiña 40 anos, fui para eles. Se non era tempo de poderse a estudiar. E toda a música era unha axuda á vida. Eu estaba solteiro, traballaba aquí con meus tíos. Aquí non, porque aquí non foi tanto, pero ainda parte de Nera, Ortigueira e por aí, a música fixo daño. Se meteron a estudiar música e acabaron por deixar a música e agarrarse un oficio a outro por parte de vida. A música non daba a sostener a vida e levar unha vida adiante, había que dedicarme moito tempo. Daríame bastante acongoje tratar de vivir da música cando non creo que eu teña, sabes, nada especial como para non sei, aportar algo moi interesante neste sentido. Que sintes con respecto a que o medio que usas para expresarte sexa tamén o teu medio de ganar cartos? Que me paguen por iso, pois ben, pero é guai, en realidade é guai porque me libera de que me teñan que pagar polo que eu fago, entón síntome moito máis libre no ámbito da creación e sí que me axuda moito a estar liberada de pensar, buah, tío, que non sei, síntome máis libre por eso, porque teño ese colchón de fai o que queiras, sabes, no ámbito artístico, porque non tens que responder a nadie por nada. Non ten que interesar a ninguén. E nós, hasta as 10 da noite, facían despois tamén o primeiro pase, e fomos ao rascacielos, que hai ao edificio alto que hai ali. Sempre íbamos ali, porque hai un entresuelo que ten instrumentos de música. E non comprar, pero había pianos, guitarras, baixos, e incluso ali compraron un saxofón ali, moi bon ali, comprou ali. E na entrada había unha floristería. Oia, aquilo era para min era unha preciosidade, eu me quedei ali, joder, e vía semillas, e comprei, creo que sei, a mellor 10 paquetes de semillas ou máis. Eu levelles a muller e a gustar. Non, se que chegaches ao das flores poda música. Sí, naquele sitio, deume de comprar aquelo, e despois sí, seguiu con a música, e despois plantamos, chegamos a ter máis de 20 ferrados de flores. E foi cando empecé a facer, por eso digo que foi un pionero. E despois daqui sí empezaron eso, logo empezaron a montarse tamén invernadeiros, tamén puxen invernadeiros, pero non había, isto nadie o sabe, sabes que rabia me daban, que pasaban os vecinos, que Pepe, que hai, hola, cos teus inventos, pois sí, hombre, sí, teño que, é o que teño, pero jamás houve un veciño que se acercara, pero vamos a ver, ti que faz, que tes aquí? Como non era patacas, non era maíz, non era trigo, non era as cosas, fabas, non era... Este home chaman o Pepe o das flores, entón supoño que o tema de terse dedicado ás flores é o que define de cara a xente e tal. E bueno, parecía que lle gustaba, pero ao mesmo tempo tamén parecía que lle gustaba máis o acordeón. Sí, claro, a ver. Claro, eu creo que non colleu eso tanto como gustan moito, senón máis como, o sea, sí que lle gustou cando veo aquel e tal, e marcou as sementes, pero cando pensou como unha salida laboral e tal,
pois supoño que o pensou como algo práctico. Imagina todo tan en torno ao traballo, sabes? Que me parece obsceno, casi, sabes? Que ti debes 2 anos nun chollo como o teu no que non estás ben, sabes? Nin eu podo creer, a verdade. Que aguantar 2 anos. Eu cando empecé dixen, estou a aguantar 3 meses. Pero... Porque esa idea que tiña como para facer a película e tal era un rollo de falar de nós e celebrar ou recoller e ver un pouco as cousas que son as que realmente nos definen, e creo que casi ningún caso é o noso traballo, sabes? É dicir, bueno, non sei, eu vexo así, sabes? Se vou gravar a Mar traballando en correos, non vou captar a esencia de Mar, probablemente. En cambio, se un día quedo con Mar e lle pregunto sobre as cousas que sei que lle gustan, ou a vou gravar mentre está sacando fotos, ou... Eso te quería gravar co coche, porque para min a relación que tes ti co teu coche é bastante especial, sabes? É bastante... porque aparte... O sea, bueno, recordo que tivetes outros coches antes, pero xa levas moito tempo con este. Sí, sí. E recordo como vas arranxando, sabes, cousas que lle fallan das... Te empezas do Vectra que era dos pais de Rubén Rúa, que foi po desguace e que empezas con él. En Frankenstein un pouco. Si me esforzo en que o coche este ben e me poida levar onde queira, vai me levar onde queira, sabes? É esa lógica. Que opinas da relación que ten a xente cos seus coches? Moi superficial. Tu irmá estaba así un pouco como dándonos caña, sabes? E preocupada, sabes, por o vosso futuro. Sí, polo de todos, porque Lucía... Bueno, claro, ahora acaba de sacar a oposición. E a verdade é que conde moito ter unha plaza, supoño, non? E ter así supoño que sí. A vida como menos con unha tranquilidade, non? De que hai algo aí que tal. E sobre todo se te gusta o chollo. Sí. E entón despois, claro, pensaba así en nos demais e como... que vos dixo que saquedes que os dixo que nos temos que centrar no mercado laboral. Dixo que é o momento no que nos temos que centrar niso, fixarnos un obxectivo e ir a por el como a conseguilo, sabes? O que quere que vayades a habitación das oportunidades, non se chama así? Non sei como se chama, non sei que sitio é. Si, que é a habitación das oportunidades. No seu piso van ter unha habitación cun sofá cama para que a xente vaya a Madrid a buscar traballo. Bueno, a min, o sea, estou farto de que todo o mundo se emigre. Eso tócame moitas veces. Xa, pero non hai outra, tío. Bueno, a ver. Xa fora moitos quen vai quedar aquí? Eu non creo que non haxa outra, eu que sei. Eu estou aquí, vou tendo traballo. Sabes? Mar e Rubén están aquí. Mira, ahora Mar traballa en correos. Pero eu creo que todos estes anos de ausencia dun traballo convencional que, sabes, que tamén me fixo cambiar moito ou non cambiar, porque non tiña non partía de nada, non? Pero que sí que me fixo como establecer unhas prioridades ou pensar de unha forma que se igual terminase os estudios e comezase nada máis, sabes, a traballar, que non chegase nunca a pensar, porque eu pasín da primeira fase, que era que me culpabilizaba a mí mesma de non conseguir un traballo e entón me sentía moi culpable porque sí que tiña moi boas notas en todo, era como, sabes, eu sempre fui como moi estudiosa, moi aplicada, moi, sabes, que sempre fui aí seguindo todos os pasos que supostamente tes que seguir para acadar unha cousa, un traballo. E logo, o que... E claro, entón me sentía culpable porque pensaba que a culpa era miña, de que non era que non era suficientemente boa, e era moi autoexixente comigo mesma e moi cruel comigo, sabes? E ti crees que aprendiches algo desa experiencia, no sentido de agora vas deixar o traballo? Sí,
estou un pouco acojonado. Tes medo de que che volva a pasar igual? Sí, home, tamén é verdad que ahora tampouco creo que vaya a estar nas mismas condicións, na mesma situación, porque tamén, sabes, collín uns coñecementos, unha experiencia nuns campos que me poden abrir moitas portas. Son consciente das cousas que sei facer ben e as que non, e o que sexa, pero a veces o que me preocupa é si son capaz de transmitir iso de cara a conseguir traballo, sabes? Xa, claro, a min dasme fatal eso, por exemplo. Porque eu nunca digo sei facer isto, eu sempre digo, bueno, podo intentalo. Claro, son moi honesto, nunca vou poñer no meu currículum algo que non sei facer. E logo pasín a segunda fase, que foi o cambio, que foi pensar, vivo nun sistema que, o sea, un sistema que non me deixa evolucionar, que non, un sistema no que as miñas preocupacións, que son, imagínate, pois a arte ou determinadas cuestións relacionadas, pois eso, con cuestións de equidade social, de liberdade e de moitas cousas que non existen nese sistema. E se non existe nese sistema, eu non podo cambiar o sistema. Entón a culpa non é miña, a culpa é miña culpa, o sea, ese sentimento pois desaparece e entón de repente digo, non estou no mundo que, sabes, que quero estar, ou non existe ese mundo, é como... Entón, ao final, estou aí, pero eu estou aquí, pero, sabes, me sinto moi allea a todo o que, claro, sabes, e a veces nos olvidamos do... Sí, nos olvidamos do alleo que é o mundo cara a nós, porque sí, porque polo que diste, porque temos un grupo de amigos, porque quedamos, falamos, pensamos máis ou menos parecido, ou incluso cando discutimos, pois discutimos e nos aportamos cousas ou, sabes, puntos de vista, pero bueno, que, sabes, hai unha armonía, sabes, unha disposición das cousas armónica. E entón, claro, a veces nos olvidamos deso, pero cando salimos... Pero, bueno, ao final da vida é un pouco tamén así, ¿no? Tío, que intentas xerar unha armonía nun entorno que non é. Claro, pero estamos... E falo para protexerte dese caos, desa violencia e todos os rollos. Claro, pero que ao final é un sistema totalmente disfuncional, cruel...